Opa, xentiña da boa! Ao forno imos. Torrado de pataca con queixo, tetilla e un coello fritido, oye. Xa verades, aquí, no gratén, o forno. Uá! Cousa rica, dos de quedar ben, Aí está. 180, 190 graus, por aí, eso vai a ser para o gratén de pataca. Xa veredes que curioso, Isto despois vos vou comentar de como vai sair o asunto. Leva iso, leva unha parte de forno que imos a traballar nesa fonte cunha pataca destas de reciclaxe, que son estas patacas, home, neste caso, a cousa como é. Eu xa as teño cocidas. Pero eu quero que moitas veces, porque a min pásame, cando nos facemos esas comidas, de que é que sobrou esta pataca, e que facemos? A pataca cocida, xa vi moitas ideas, despois pasala por unha prancha, fritila despois por unha tixola con un pouquiño de aceite, ou poñelo e marcala con diferentes especias, pero aquí temos outro xeito. E aquí en Galicia somos moi pataqueiros, sempre facemos pataca de máis. É un xeito máis, pero coidado, vamos a coller e vamos a poñer unha pataquiña, que está así, e decir, oh, pero que rico, que rico. Primeiro, porque temos uns dos mellores queixos que hai no mundo, que é ese queixo de tilla. E despois, quen sabe atopalo? Quen sabe atopar ese queixo, O ruteiro, o Google Maps de Galicia, ese o sabe todo, cada corredeira que hai, aí o temos. O gran Rafa Durán. Non sei por onde andará hoxe. Descubriremos a ver que novos sitios ten este home para enseñarnos. Rafa, compañeiro, onde andas esta vez? Hola, Xoanqui, amigo. Opa, neno. Oído en Pantiñobre, chef, en Arzúa, porque se queres queixo de tetilla, eu veño onde está o mellor queixo de tetilla do mundo, en Arzúa, que para iso son o reporteiro recadeiro, sempre ao servizo do cociñeiro. Por certo, todo isto antes era campo. E agora tamén. Estou con Roberto, maestro queixeiro da queixería Barral, aquí en Arzúa, porque si preciso de queixo de tetilla, onde teño que vir? Arzúa. Arzúa. Estamos en Arzúa, provincia da Coruña, e Xoanqui, vouche levar un queixo de categoría. Por que tan bo queixo de tetilla que facedes aquí? Pola súa textura cremosa, un sabor suave e un toque ácido que recorda os queixos tradicionales que se facían antiguamente nas casas. Ajá. Algo terán que ver as vacas de aquí, non? Por supuesto. Que comen as vacas deste queixo? Pois mira, estes fantásticos prados que temos aquí, que tanto cuidamos, non? Sí, non? Claro. Como é o proceso para chegar a este queixo? Pois... Aquí chega o leite... Chega o leite, facemos uns controles sanitarios correspondientes, pasteurizamos o leite, añadindo despois cuajo, fermentos, cloruro cálcico e despois o cuajo. Cortamos, lavamos a pasta para extraer certa acidez hasta que nos queremos conveniente e despois xa directamente pois a procesalo. A procesalo. Dependendo do tipo de formato de queixo que... O queixo de tetilla, por exemplo, canto tarda en facerse dende que chega o leite? Aproximadamente 3 horas. 3 horas, pero rematalo, o curado? O curado pois son 7 días mínimo. 7 días. Cando teño unha curiosidade, cantos litros de leite fan falla para facer un kilo de queixo? Estamos nun promedio de 8 litros de leite para un kilo de queixo. 8 litros de leite para chegar a un kilo de... Canto pesa este queixo? Pois en torno a 900 gramos. Fan falta 7 litros para chegar a este queixo? Efectivamente. Vaya merma, non? 7 litros. Que curioso. E cantos tipos de queixo facedes aquí, aparte do de tetilla? Pois temos 7 formatos. 7 formatos? Sí, que vai desde o medio kilo hasta os 3 kilos. Todos tetilla? Non, Arzúa Ulloa, despois dentro da denominación de orixe tetilla, pois este que presentamos aquí. Pois imos estar atentos a ver que fai Xoanqui, porque Xoanqui, valeche este produto ou non? Material de primeira. Valeche este queixo, non? Home, por favor. Bueno, pois aí xo mandamos, da boa conta del, e Roberto, graciñas por atendernos. Moitas gracias a vos. Imos estar atentos, non? Sí. Moi ben. Grazas, cracks. Sí, señor. Bueno, pois aquí o temos. O noso representante, un dos queixos que máis nos representan.
representan varios, pero o queixo de tetilla creo que é moi popular, non por nada, non solamente polo nombre que ten o seu aquel, é que ten un saborazo. Este un pouco máis que hai que facelo, quitarlle a cudia se a queres quitar, e así vai. Impresionante. Xa provei un bisco. Que lle vou facer, que somos golfos? Bueno, mirade, o coello, o que fixen, comimos a fritilo. Si metemos todo isto cando chegue o calor ao centro, dentro dunha cando se fríe, por fora vai quedar demasiado. Casi vos aconsello, se non queredes trocealo ou queredes tesanacos, pois pasalo un pouco pola tixola e despois enfornalo durante un pouquiño. Se non, collemos e non tardamos nada en coller un coitelo e son estes anaquillos que son moitísimo máis agradables para fritir. Podes facelo como quirades, simplemente é unha idea. Vouno pasar por un pouquiño de fariña para que compacte máis, pero antes vouno adobar. Moi importante, que rico, o coello. Sempre falei del, mira que levamos receitas aquí, porque, eu non sei, eu creo que as primeiras receitas que ademais gustou moito. O coello ao allo, que fixemos unha tixola xa no 2019 ou por aí. Lembrome desa receta porque lle collí mucho cariño, porque é que era aceite, allo e un anaco de coello, nada máis. E aí sacamos un recetón que estaba impresionante. TVG a carta, aí están todos os programas, e despois unha canle tamén en YouTube, tamén a TVG ten unha serie, non con todos, pero con programas moi interesantes de esta chebo. Aí o deixo caer. Vale, comezamos. Mirade. Fonte para o forno. Bueno, isto vou nos retirar de aquí porque isto era para enseñaros. Vai para atrás. Isto vai a ser para o adobo. Agora, para o adobo. E con isto imos mesturalo nun cunco. Isto e máis isto. E isto vai para aquí. Ben, collemos a pataca e poñemos un fondo... Oh, veciña! Que pasa, Isabel? Oye, que me... Moi ben. Ai, a ti te quería ver, traio? Ai, botaba de menos o morteiro, O morteiro! Xa ves, eu pago as miñas deudas buena co outro día. Sí. E dixéchesme, faime falla moi pouquiño guacamole. Eu levei o resto, entendes? Estaba moi bo. Vosotros entendedes, porque eu non entendo moi ben. Mira, tiña pintaza. Me deixaches 2 culleradas. Pero chegaronche? Home, pa unha. Bueno, pa unha. Pero depois teño que facer máis. Bueno, veña, pois mira, para pedirche perdón, mira que che traio, Uns chiles. Uns chiles. Pois pa isto... Oito mortero cheo. Da maceta, Da maceta, non os tes a horta. Os tes aí na maceta. Na macetiña, ali no salón. Temperatura e... Dallo o sol, e ali os teño, mira pa aí. Roxincho morteiro cheo. Veña, trae pa cá, mira. Vente pa aquí, dá a volta por aquí. Botes unha Xa que vas marcha. facer hoxe? Hoxe vamos a facer un collo fritido, pero aquí o importante, imos sacarlle partido a ese queixo de tía que está impresionante. Ai, bueno, de tetilla. Ti déixate guiar. A ver. Colles, pon unha vasiña de pataca. De patacas tabliscas, así. Vai asentando toda esa pataca así. Ven asentadiña. Bueno, veño da casa, no fondo. teño todo... A ver. No fondo. E fago así unha base de pataquiña. Unha base de pataquiña, E despois que lle vas botar aquí o queixo. E xa verá, claro. Ui, mi madriña, ese queixo está boísimo. Xa verás que, bueno, así solo, verdad? O de tetilla, e funde, que é unha maravilla. Funde. Pois sabes que fago eu tamén? As tostas, esas famosas tostas, con queixo de tetilla por riba, que funde de maravilla, sempre. As torradas, bueno, é que vale para todo. Eu lle boto a pizza. Sí. Tamén. Ai, bueno, eu nunca probei. Bueno, xa estás tardando. Xa estou tardando, sí, señor. E mira, aquí temos feito hasta polvo con queixo de tetilla. Un polvo cocido despois nunha tixola. Bueno, eu vou riñando así os buratiños que lle quedan, o que? Todo, sí. Enche ben os buratiños. Eu voulle quitar esta cudia. Vale. E parto algunha pataca para encher os buratiños? Si tes que partila, sí. Vale, moi ben. Así que quede todo... Mira, sabes como me inspirei nesta receta? Nesta receta inspireime no provolone. Hai un queixo que é o provolone que se fai moito ao forno. Moi fundido, que funde moi ben, claro. Pero este noso tamén, Está internacional. Claro. E agora poño isto por riba xa. Que fajo, efectivamente, que fajo para mellorar o provolone? Que é moi fácil, moi doado, simplemente. Me refiro, nada. Poñerlle queixo de tetilla. Unha tetilla fora, xa melloramos. Viva Galicia! Viva Galicia, sí, señor. Aí vai asentando por aí, veña. Veña, ponxendo aquí os buratiños todos,
levou un guacamole. Que non quede nada. Bueno, xa mellor levo un pouquiño desto. Mucho viejo, Ala vai. Ora veño-te ver cada día a ver que faz. A marquesa, a veciña, a marquesita. Ai, no, mira, aprendo a marquesita, señorita, que ven aquí. Joder. Pero aprendo moito tamén, ves? Si, muller, nada, eu encantado de que veñes claro, aquí a fastidiarme a comida e que me deixes sin nada. Non te preocupes, eu estou afeito. O outro día con aquela salsa de arandos, madre mía, o que aprendín, Que boa, verdad, que estaba rica. Sí, moi boa. Faiche falta Os caspallás moi ben. O mellor un cachiño máis, mira. Sí, que fai falta. O Fixen primeiro... o Tetris, oiches, eu xogaba moito ao Tetris de pequena. Ah, mira. ves, porque... Pois este, Mira que mira, ben me encaixou todo. estes anaquiños é para ir, para que vayas... Aquí, faltame un cachiño pa aquí. Bueno, pois E agora que lle pos outra de pataca? Ahora vai outra de pataca e xa pechamos, porque xa non dá máis. Pero o que sí que... Isto vai ir ao forno, Isto non? vai ir ao forno, vaise fundir todo o queixo. Pero Mi vamos a madriña. meterlle... Mira, aquí vai así anacos para que vayas meténdolle... Bueno, aí xa lle vou poñendo por aquí, No, sí. espera, mira, polos ocos. Ai, porque isto poslle unhas Espera, especias. no, polos ocos, mira. Claro. Aí Despois vai, van as aí vai. especias. Ah, moi mira, ben. bótalle outro por aí. Xa iba eu e nos aí. queda outro anaquiño, non? Por aí queda sí, un aquí trianguliño, non? Un trianguliño, tal cual. Se Vale. facemos ben, falta un triángulo. Vale, vale. E aquí as cousas van ben feitas. Sí, mira, a ver si Aí vai. cubres por ese. Mira por aí. Perfecto, Así. non? Busca o xeito, aplana aí, sin ningún problema. Eso, ai, perfecto. Que funda ben. Que funda E ben. agora aliñalo isto un pouquiño. E agora aliñamos un pouco, lle damos ese Mi sabor. madriña. E isto despois córtalo. Isto xa se come que a culler aquí dentro, xa churi foi. Se veño eu, xa xa te lle vexo a ti, se veño non? eu, xa lle meto a Oiche, culler. trae as luvas para non queimarte. Claro. O te digo por si te sale aí Bueno, Que eu sei a- como eres, ti. A ver como aliñas eso de cala agora. Agora vai levar un pouquiño abondo, dourego. Dourego, moi ben. Este tamén gusta moito o ourego, dalle un punto, verdad? Sí, E que ademais, home, se vos gusta aí o provolone, pois xa sabes. É un pouquiño deste. É un pouquiño Bueno, de pemento. pois eu ahora xa fixen o meu, Ah, Teño xa que marchar arrancas? que teña poto lume. Non te vou despois de xudar aquí toda a receita. Non ten nada que levar agora, ainda non hai nada feito. Nada. Bueno, volvo despois. Bueno, ven cando algo. queira, ti sabes que esta casa é túa, non hai Bueno, fallo. pois ben, deixoche aquí o morteiriño, Isa. mira cos chiles, Moitas grazas. Mira, de Vale. feito, os chiles vou nos usar agora, sabes? Pa esta tamén. Si vou adobar agora Pois xa mesmo te o vexo. coello cos Daquela chiles. marcho xa. Ale, veña, das chao. agudos. Vale, chao, chao. Veña, agur. Eche boa, Isabel. Mi madriña querida. Parece que cheira, cada vez que prendo o lume, aí está. Mirade, segunda capa de pataca. Aí, aí. Eso, Ben. Segunda capa. E ahora, para arriba, nun cunco, imos a mesturar ese ovo que vai a facer un callo. Vai facer, digamos, como un forno dentro do forno. Cando calle o ovo, xuntado co leite, vaise formar unha costriña. A formarse esa costra, o que imos a conseguir é que, bueno, primeiro, que cheguen máis, que se funda moitísimo máis, e segundo, que non desaparezca esa humidade, que nos interesa moito que se conserve. Xa vedes que non botei absolutamente nada de auga, nin aceite, nin ningún líquido, nin nada. Nada de nada. Vale, aí o temos. Isto de aquí, isto para a pía. Un cunco. Este. Aí está. Dous ovos. Se a fonte é familiar, é para 4, ou é a fonte do forno, ou unha máis grande, 3 ovos, 4 ovos. Aquí buscamos o callo, vale? Sin problema. Nosotros estamos buscando un pouquiño a proporcionalidade. O obxectivo do ovo é ese. Pouco sabor vai aportar. O principal obxectivo, como en moitísimos casos que fan os ovos, non son aportar sabor, que sí que aportan, evidentemente, pero búscase eso. Úsase moitísimo como ferramenta para ligar alimentos ou para, en este caso, pues, para facer unha tapa, para tapalo. Leite. Aí está. Fora.
Imos a quitar isto que vai para aquí e vamos a poñerlle un pouquiño, un chisquiño de perixel. Collemos así. Isto para aquí. O perixel picado xa eu creo que sobra o que explique, verdad? Unha pelotiña. E así. E adentro repartimos. One moment, please. Sal. E pimenta. Mix de pimenta. Eu aquí teño unha mistura de varias pimentas, soy máis rico. A mí me encanta. Outro potenciador de sabor impresionante, usado no mundo inteiro. A pimenta. E antes, ainda que había dúas, pero ahora vas a unha tenda e atopas o que che dé a gana por aí. Veña para dentro, así por riba. Eso é. Vale. Para o forno. Vine comigo. Adentro. De 25 minutos a 30 minutos aproximadamente. Todo eso vai a compactar, o queixo vai se fundir, e no momento que o saquemos, imos lle dar a volta, é dicir, a parte de abaixo vai a estar a parte de arriba, e mallao. Xo veredes. Agora, a segunda parte, o adobo. Moito sabemos do adobo tamén en Galicia, Moito controlamos, cada un ten o seu. Coello, o temos limpiño, en anacos. Collemos outro cunco. Este mediano, gústame moito. E poñemos aceite de oliva virxe extra. Para esta cantidad, 3 culleradas. Un chisquiño dun ácido. Os vinagres son moi interesantes para facer salsas. É o que lle dá o toque ácido. É que é casi tan importante como a sal. Eu adoro os vinagres. Pero non, eu non. Eu creo que calquera cociñeiro. Porque é o que fai que engrandecer o sabor de cantidad de pratos. Actualmente temos uns vinagres impresionantes. Non me canso de decilo. Pero me gustaría que lle des esa importancia. A non quedarse con só ese vinagre, non, que temos aí na esquina, que nos vale o mellor para botarlle a unha leituga, non sei. Ahora temos uns vinagres de calidad que, bueno, pues que quitan, que che fan reflexionar, non, de por que se para a xente tanto a mercar esos vinagres, porque os cociñeiros teñen ese interés en usalos dun xeito tan común, e porque forma parte tanto xa da nosa cociña. É o toque ácido que se lle dá. É tan importante como o toque salgado, como o toque doce, como... É moi importante. Neste caso vai de mazá. Un chisquiño, 3 a 1, como unha ensalada. Imos a salgar todo isto con un pouquiño de soia, de salsa de soia. E imos facerlle a esa maceta. Imos a meterlle ahora unos chiles. Isto xa é opcional. Estes xa os provei, non pican moito, Por iso me atrevo con 3. Por iso me atrevo con 3. E para dentro. Vale? Fora. Vosotros para dentro. E o allo, onde teño o allo? Aquí estás. E, por suposto, perixel. Fora e fora. Vamos quitando cousiñas de aquí. Un chisquiño de viño en líquido, un chisquiño tamén, vale? Así. Sin máis. Tamén forma parte de esa acidez que nos interesa tanto. E agora, o allo
tampouco que falte, nun adobo. Úsase tamén, podes usar, eu uso moito tamén, un brandy, ou un coñac, ou whisky, para os adobos, sí, sí. Agora mesmo, incluso, cuidado, claro, algún día eso é que é unha pena, o que estás dicindo. Ora, usar un par de culleradas dun bourbon para os adobos de carne. O bourbon, sabedes que ten ese aroma torrado, non? Ese aroma torrado, ese aroma doce. O whisky é moi interesante para facer os adobos. Despois, con este adobo, o que imos a facer vai a ser escoalo e reducilo. Unha vez que o teñamos reducido, vamos a ter unha salsa tamén desos de cuidadiño con ela. Tamén é unha idea. É unha idea de como facer e como moitas veces nos queda unha carne seca. Bueno, pois como podemos facer? Cantas veces aprendimos aquí a desglasar unha tixola, a desglasar unha fonte do forno, con un pouquiño de viño, con un pouquiño de caldo de carne, de peixe, de verdura. Depende de para qué, claro. Vale, listo, estalliño, para adentro. Queda o perixel. Vou lavar un pouquiño o coitelo. Bien. Aí o temos. Fora e listo. Estou contento. Coelliño frito. Xa sei, non? Que hai que reducir os fritos e tal. Home, tampouco aquí cociñamos de todo, eh? Cocemos o vapor. Ao vapor encántame tamén facer as cousiñas ao vapor, que ricas. Bueno, como vos decía, agora estamos facendo este adobo que me parece moi interesante, as explicacións do vinagre e demais, que xoguedes con eles, que xoguedes co viño, e o viño xa é máis común, non? Pero incluso, eu prácticamente esta salsa vos vale incluso para un churrasco. Cando facedes e queredes adobar a costela de porco ou de... Bueno, para o coello, que xo mencionei miles de veces a brasa, isto é impresionante. Aí vai. Fora. Voltas. Aquí. Ai, que recendo ten, que rico, por favor. Vale, ten un pouquiño de soia, verdad? A soia, xa sabedes que é salgada. Vamos botarlle un chisquiño máis e un chisquiño de pimenta. De sal, me refiro ao sal, con respecto a soia. Así, vedes, é un chisco. E, por suposto, na miña cociña non falta a pimenta. Isto dun día para outro, vamos, vai para a nedeira, con un papel film, buah, espectáculo. A que dá ganas de comelo así. E se tedes un fuciño aquí arriba, ainda máis. Se tedes un fuciño aquí en riba, vamos. Moi ben, que me queda? Que me queda? Onde vas? Este para aquí. Que me queda? Mirade. Fariña. Unha tixola. A tixola poñemos o tempo, perdón, o aceite suficiente para frixir. Cheja. Vale. Damos unha voltiña e isto agora o facemos así. Pero dun día para outro, se pode estar 2 horas, mellor. Se pode estar 3 horas, mellor. 4, mellor. E se pode estar 8 horas dun día para outro, moitísimo mellor, vale? Colle moitísimo máis sabor, está moitísimo máis rico. A proporción tamén, igual que animo a usar o vinagre, tamén hai que ter xeito de usalo. É dicir, non podemos usar moito máis dunha cullerada de vinagre, 2 culleradas, proporcionalmente a isto, porque sabedes que os ácidos cocen. Entón, se temos unha proporción moi alta de vinagre, eso, pois, pasa, imaginade, non? Os bocartes,
e cambian de cor e comeza unha cocción, que moitas veces é interesante, pero neste prato non. E agora, o único que vou facer é chiscarvos un ollo porque teño que esperar a que me salga a patata, a que este perfectamente feita, e cando este xa feita, isto o vou escoar, vou no pasar por fariña e poñer a fritir. A salsa vai para un cazo, reduzco un pouquiño, e listo. Vémonos agora. Agora. Mirade. O que fixen foi escoar. Teño aquí, todo escoado, o teño aquí. Paseino por fariña e estou aquí fritindo. O David, o cámara que enfodo que teño aí. Porque eso recendo que teño ahora no cociña con este gratinado é fora de serio que teño aí. E o único que me queda agora mesmo é rematar de frixir este coello. Vamos metendo así pouquiño a pouco, que non baixa a temperatura, tampouco que se torre, mirade. Esta é a parte do peito, esta faise enseguida. Se non secase moito, temos que ter moito cuidado, vale? Pero esta faise enseguida, é unha parte moi rica para comer así fritida. E despois, esta outra parte, esta é a que dixo que se faise enseguida. Lógico, non? Ten sentido. Mirad o que hai aquí. 3 minutos está fritido. Esta é que temos que dedicarlle un pouquiño máis de cuidado. Bueno, pois remato de fritir isto e temos o prato listo. Unha cousiña. Temos aquí o adobo. Este adobo vou no pasar para aquí, mirade. E imos a reducilo un pouquinho, imos a cocelo durante nada, 3-4 minutos, que ferva aí 3-4 minutos. Despois imos a escoar e vai a ser o que nos vai a salsear todo. E temos un pratazo listo. Un pratazo. Ademais, eu non sei por qué, pero os bichiños que teño por aquí todos, cada vez que hai algo frito, non sei, sacan un sonriso que coño frito. Venga, si non sei, seguro. Démonos agora, aí, na esquinilla da mesa. Veña, agora. Para torrar as patacas co queixo de tetilla, poñemos o fondo dunha bandexa de forno con pataca cocida. Enriba, o queixo adobado con pemento doce e ourego. Outra capa de pataca. E cubrimos cunha mestura de ovos batidos, leite, sal e pementa. Enfornamos 30 minutos a 180 graus. Para adobar o coello precisamos allo, perexil, chile, vinagre, viño, soia, sal, pementa e aceite. Deixamos dun día para outro macerar. Escoamos e friximos o coello despois de pasalo por fariña. Nun cazo reducimos o adobo. Empratamos a pataca co queixo, o coello, a salsa e listo para comer. O adobiño en 3 minutos, máis ou menos, mirade, quedou todo completamente reducido. E mirade o que sale de aquí. Ida por pan, anda. Ida por un anaquiño de pan. Encanta se fai imaxe con estas cousas. É algo que o conexo que non pode o Romeu. Un truquiño. Porque, claro, moitas veces o Romeu, que pasa, cando o topamos na boca, faise seco, faise duro, non é agradable, non? Está cocinadiño e tal. Pero un truquiño é rompelo. Simplemente rompelo así un pouco e poñer así, en riba dun prato. Non sabedes, cando chega, vosotros sabedes que o sabor está no padal, pero tamén está no fuciño, está no... Esto que decían faianos e tal, de coller e te alimentas e tal, cos arumes. Pois ten parte de razón, claro que sí. Esto ahora, diante dun comensal, o aroma que lle vai a vir, vai a ser a Romeu. Vai a ligarse directamente con todos os ingredientes que temos aquí dentro, sin tocar o Romeu, sin botalo á boca, solamente co arume. Bueno, un xeito máis, Queixo tetilla, queixo do noso, do rico, do que nos podemos sentir moi orgullosos. Aquí temos vacas para facer o tipo de queixo que nos salga das narices, así que aquí vai a mellor proba. O mellor queixo de tetilla que podemos atopar aquí en Galicia. Bueno, nada, un biquiño, unha aperta e ata outro día. Chao.